Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todo, si vas patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. O caso é ter saúde. Esta é a primeira condición pro benestar e a felicidade. Esta necesidade primaria, a saúde, foi obxecto sempre dos nosos desvelos. Ata hai ben pouco tempo, era obrigado a forrar para unha enfermidade, esa que adoitaba presentarse no solpor da vida. A saúde buscouse sempre con decisión por todos os medios, técnicos, naturais, relixiosos ou máxicos. Pois o caso é, en definitiva, ter saúde. Porque daquela dicías estar enfermo do pulmón era eufemismo por estar tuberculoso. Morría todo o mundo. A lo mejor no podía ir a un médico porque como había que hacer una radiografía o le iba a cobrar mucho y entonces iba al curandero. Dabanlle frejas con pepadazos de ervas, ese era o primeiriño. A principal enfermidade eu creo que era a fame. Parecía de comer, falta de comida, que non tiña e viñame unha especie de asma. E tuve, no, tamén andaba jachadas así andando. Íbamos mi hermana y yo, la mayor, por un camino y estaba una chiquita pequeña con un plato de patatas y encima pimientos asados. Y luego mi hermana le dijo, pero Rosiña, vas morrer. Non ves que dixo o médico, que non se podía certas comidas e tal? La contestación de ella, que non lo olvido nunca, dice, moda mata, moda fata. Es decir, murió, pero murió harto. También había mucho tifus por la forma de comer, los alimentos, que no había neveras en todas las casas. Y entonces, pues, esa putrefacción de los alimentos, el cuerpo lo notaba cuando se comía. Veu unha epidemia do tifus. E claro, non había medios para leválos para Santiago. E xuntaron os homens todos da parroquia e fixeron unhas literas, unhas cousas dous paus largos, con as tablas atravesadas, para leválas dúas para o hospital para Santiago, a miña nai máis a miña abuela. A enfermedade máis dura que daquela era a tuberculosis. Eso sí, xente nova, xente moza, morría moito a tuberculosa. Porque decían, só os 3 días non colle melloría, entón non hai salvación. E non había medios de combatila, hasta que despois veu, parece que a penicilina. Había unha familia que morreron 3 mozos que tiñan unha enfermedade ao pulmón que chamaban que era o mal de tíxicos. E morrían de pulmón. Porque daquela dicías estar enfermo do pulmón era eufemismo por estar tuberculoso. Morría todo o mundo, salvo os millonarios que podían mandar os seus fillos a unha residencia sanitaria de Suiza. Os demais morrían. Había un hospital y había un pabellón exclusivamente para los tuberculosos. Y entonces, claro, a esos no los iba a ver nadie, nada más que la familia más allegada, porque lo hacía como obligación. Pero si no, nadie los iba a ver, porque como había contagio... Entonces, nunha familia enfermaba de tuberculosis, e o lógico era que un ou dous máis se enfermaran pronto. E iban morrendo sucesivamente, un ano, etc. Sufríamos de anginas, ou dos cornetes, e naturalmente de catarros que tiñamos sempre porque ou non andábamos adecuadamente vestidos ou desabrigábamos cando non tiñamos que desabrigarnos. Despois había pulmonías, había reuma, había de todo como agora. Só que non se perdía tanta memoria como se perde agora. Confío en min, que agora hai xente nova que perde moita memoria. Tamén eu perdo, pero eu xa son maior. Morrían moitos da barriga, e dicían que era un cólico, morreu dun cólico. Esa cadra, que sabe que era?
Agora vai ao médico a cada día é apéndice. Hai que operarse. Daquela non habitaba iso. Ao mellor morría xente de tumores, de cáncer, como chaman hoxe, pero daquela decían morreu dun bulto. Morría xente que non se sabía, dicían, unha pulmonía, un ataque cerebral, pero non se sabía, morreu de repente. Doa, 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 era costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Cousas quentes e cama era o que había para curar así as enfermedades. Metidos na cama, a non comer, a tomar un caldiño de tal, un caldiño de cual, fora de aí, non había outra cousa, claro. Se usaba mucho de las hierbas, en realidad, se usaba de la base de lo que son las mayores partes de las medicinas de hoy, ¿no? En todas as hortas, pois había o grego, había ruda. Cando empachabas, por algunha razón, dabanche unha cousa que era unha brebaxe vomitiva. Estaba feita con raíces dunha plantiña que se daba nas tuxeiras. E a pataca para a cabeza. Cortabas, e doíache a cabeza, a cortabas en rodajas e puñalas na cabeza. Na miña casa había sempre unha pota de manzanilla, de 5 ou 6 litros, e nós tiñamos ali un cazo, e vivíamos manzanilla a veito. Pois despois collías unha tela da araña que había, sabes? Ou onde tiñan unha liña jardada e puñéronse por encima do corte da sangre. Despois puñes un trepiño e dis que era boa, sanábanos. Poñían ventosas un pouquiño, esas con vasos aí, con calor aí. E logo despois comprabas unhas ambiguelas e puñes 3 ou 4 para que che comer aquela sangre mala toda. E despois, así que estaban fartas, collías a quitalas, dabandas quitalas e puñedes nunha cuentinha e collías un puño de sal para que o puxeran todo para fora, para que comitasen todo. E despois, puñeles entre dunha botella con agua a que daban xa para outro viaxe. Pero dabanlle fregas con unto, dabanlle fregas con preparador de ervas, ese era o primeiriño. Collían un pano forte, que rascase ben, rascar non exactamente, sino que frotase, pero poñendo a espalda colorada. Cando estaba a espalda colorada, xa casi viña o sangue, entonces collían o augardente e o dábanos, subía un por as paredes. As fregas de ortigas, sí, desas que pican polos camiños. Cando é que tes moita gripe ou moita fiebre ou así, vas, traes, colles, e te poste na cama, panza arriba, e outra por trás, tras. Un dolor de barriga ainda hoxe. Chuspir nas mans e veña fregas. Entonces provocas movimentos peristálticos que alivian o dolor. A lo mejor no podía ir a un médico porque como había que hacer una radiografía o le iba a cobrar mucho y entonces iba al curandero. Na nosa parroquia ibas a un curandeiro, se rompió un pé ou unha man. Puñente unha escaiola, unhas estelas e postas aí. E así estaba xa ben torcido, non? A persona que poñente así as mãos para arriba a quedar así, a mão, as dúas non igualaban. Unha pasaba delante da outra, quero que dicir que estaban malas os huesos, de verdad, a espalda. E entón empezaba a tirar e a facerte todos estes movimentos. Dicía a oración, non me acordo como era a oración, que dicían que era o máis importante. Pero a mí o máis importante era que me estiraba os huesos e volvíamos ao seu sitio salía ca espalda amañada. Más que facía así carmaus, tocábate carmaus e facía así para atrás, non, como que eran os espíritus, facía así, que marchaban os espíritus. E logo despachavos, dicía, bueno, botáballes cunha navalla unha cruz
hasta dentro dun mes. Así, bueno, que dentro dun mes a min cadrame mal, bueno, pois logo toma para 2 meses. E dixo, ese rapaz ten o pelo do gato. Dixo, teñen que lavalo, bañar o rapaz, á noite, moi bañado. Peneirar a borralla da jateira, a jateira chamábamos a ceniza que caía dun lume pa un burato que había detrás, ali chamaban a jateira. Peneirar aquela fariña e con esa agua de bañar o rapaz, amasar esa fariña, barrer a lareira ben barrida, facer un bolo con esa masa e deixalo ali hasta pola mañán. E outro día pola mañán o bolo estaba así de pelos. Pois recetou unhas cousas que prácticamente como se foran de bruxería que había que facer. Había que acostarme na cama ca muller, rezar o rosario e ter unha botella de agua d'1 litro e agarrar a botella e rezar o rosario. Dábanse ervas para poñer ferveras en agua, poñerlle un poquinho de azúcar e poñelas atrás dunha ventana 24 horas a serenar, le chamaban. E desde aquela pois non sentí nunca máis. Quedei perfectamente, traballo na finca, ando en bicicleta, corro por o monte, fago 40.000 cousas, e nunca máis me volví sentir. Por iso que digo que os curandeiros, para mí foi un especialista, un médico moi bo, que me curou. Recordo que alguén cerca de nós había un que tiña máis xente que un médico. Pero entonces o médico daquela, o médico deu parte dele e levaron ao cuartel e deron unha paliza. Nunca lle vin un consello que pudera ser peligroso. Ningún. Recetaballes aceite de fígado de bacalao, follas de eucalipto, follas de nogal, etc. Pero ningunha das cousas era nociva. Había outros que naturalmente eran todo o contrario. Metíanse en camisas de 11 varas e, ao mellor, mandaban a un ou outro barrio con moita frecuencia. Había un componente que hai en medicina que é o efecto psicolóxico. Si ti vas a un médico coa psicología de que che vai curar, xa vas medio curado. Porque lo que pasa muchas veces, a veces no es el ir al médico, es tener fe en el médico.